Mesmo, Laura contábanos aquí que lle tentaron entrar no seu negocio de churros. Bueno, ante esta situación, como é normal, os veciños teñen medo no corpo e tentan estar na casa o máximo de tempo posible para que non se lles metan, porque ademais os ven cada día merodeando pola zona. Pero pode que esta situación xa chegue ao seu fin, porque atentos, hoxe fomos a preguntar a Cáritas, onde durante esta tempada lles estiveron proporcionando alimentos. E dende ali infórmannos que onte mesmo esta parella de ocupas marchou. Atentos a cal é o seu novo destino. María Neves, chegamos onde a túa casa, a casa que estivo ocupada. Como están os ánimos a día de hoxe? Bueno, de momento ainda non están ben, porque mentre non se quite todo o que hai dentro, temos alarme todo, pero de momento ainda teño medo. Porque andan por aquí, volles a mirar para casa, a rirse, andan moito por aquí, entonces non está un tranquilo. Destrozoulle a vajillas que tiña aí, rompeulle as alacenas que tiña, dañina. Ela poñéndose desnuda daqui para baixo de serie, ala, monte de merda, agora quedaxe un mes para limpiar as cantugueiras. Era darlle un pau na cabeza. Ela debe ser moi mala. El xa sabe o que hai, pero ela ten que ser unha ficha. E os veciños tampouco están tranquilos, porque a calquer momento lle entran a calquera na casa, se non vai a quedar é a roubar. Porque o que non pode estar un pueblo en tensión por culpa destes delincuentes, porque son delincuentes, hai que dicilo así de claro. Pero menos mal que viven os meus netos e bisnetos nos dous pisos de arriba, pero se un día me abren a porta ou lle dá un portazo, entran adentro e quedase fastidiada. A unha da que anda no coro, xa lle foron tamén, romperon a fechadura daquela, botaron a porta abaixo, fixeron, bueno, un destrazo. Aquí era un sitio moi tranquilo e agora está se volvendo un pouco, se non é nun lado é noutro. O problema é o da ocupación, claro, salen dunha casa e métense noutra. Que xa todo moi cerrado e a parte de moi cerrado ainda asínda rompen as ventanas e entran. Eu estrego carteira me torna así, porque pasas por aquí ao diante, danche un golpe que non mires, te sacan o que levas e non hai quen te mire. Entón, tens que ter medo. O sea, eles poden vir a tua casa e matarte. E ti non te defendas porque te vais para a cárcel, eles quedan sueltos. De momento ainda hai moita tensión aquí no pueblo, porque andan por todo Moaña e tratan de entrar en todos os sitios e non é solucionado, teñen que están en Cáritas e todo, pero siguen igual, entrando e roubando. De momento estamos aínda mal. Este equipo de Hora Galega desplazouse ata aquí, ata Cáritas, para falar con algún responsable que non quixo dar declaracións á cámara, pero sí que nos comentaron que estas dúas persoas, estes dous ocupas, trasladáronse onte a Vigo, xa non están en Moaña.